nosa imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscarémosla. Fiuncho, vai ver quen é. Vou. E quen será destas horas? O carteiro. Era o carteiro. Merliño, como sabías que era o carteiro? É que ás veces son un pouco meigo. Escoitade, é unha invitación para convidarnos ao magosto da parroquia. Que ben! Eu quero comer unhas castañas asadas. Cando é? Pois mañá tardiña. Está ben, iremos de magosto, pero agora seguide coa vosa tarefa. É toda a xente? Música. Eu polo menos pensei que habería os gaiteiros. Sí, debería haber gaiteiros, castañas, xente. Parece que a festa rematou xa. Gaga, estás seguro de que era hoxe? Duvidades de min, ou? Home, non sería a primeira vez. Lembrades aquela vez que nos contou que o... Para sair de dúbidas, mira a carta, comandante. Vai, creo que metín a pata. Equivoquei-me de día o magosto. Foi onte. Comandante, vai ter que comer lentellas. Son moi boas pra memoria. As lentellas non me gustan, gústame máis o chocolate con plátano. Ai, pois terás que comelas porque pola túa culpa quedamos en magosto. Daquela non imos comer castañas. Xa nos convidarán a outro. Coas ganas que tiñamos delas. Coiro co pó de estrelas. Que porco está todo. Estes humanos teñen que aprender a coidar máis o campo. Mirade o que encontrei. Un libro queimado. Non vos digo eu que son moi raros estes humanos. Seguro que usaron para acender o lume. Ya sal as castañas. Vou tentar restauralo co meu corno máxico. ¡Oh! ¡Que ben! Xa temos outro libro. Non xantamos castañas, pero levamos outro libro. Pois veña, volvamos á nave. Ei, que dos? Non imos deixar isto así. Pero non poderías co teu corno. Vale, parte limpo eu co meu corno e outra parte recolledes vós. Veña, de acordo. Fiuncho, ti tamén tes que axudar a recoller. Recoiro co pó de estrelas. Título: A castaña que chegou á árbore. Autor: Tucho Calvo. Ilustracións: Pitón. Editorial: Irindo. A castaña da nosa historia naceu nun castiñeiro grandísimo que tiña unha copa que parecía cubrir o mundo. Era como unha inmensa cidade, ou como un paraugas verde tamén inmenso. Mentras foi unha castaña pequena, viviu dentro do ourizo con dúas irmáns que tiña. Ata que un día de outubro, que facía moitísimo sol e batía forte sobre a árbore, as castañas comezaron a rebulir dentro do ourizo por mor do calor. E tanto rebuliron que a pel do ourizo acabou por romper e abriuse ante elas un enorme abismo. E así quedou a castaña da nosa historia, colgada do alto do castiñeiro, facendo imposible por se agarrar a el. Pero nun momento que se despistou, ven unha brisa e dou con ela no chan.
e foi dando botes e rebotes entre a erva, e cando pensou que xa iba a parar, aínda non, foi dar rolos monte abaixo, e foi parar a un rego onde había outras moitas castañas. Achegouse unha compañeira e preguntoulle: Oiches, e por que vimos todas as castañas parar aquí? E díxolle a outra castaña, que parece que sabía moito. Díxolle: Este rego é un invento que fixeron os homes para que non andemos todas ciscadas polo monte. E así, cando somos moitas as que estamos aquí acumuladas, veñen a por nós, métenos en sacos e prepáranos para o seu alimento. Cocíñanos con anís, sin anís, asadas, fan caldos... Ui, respondiulle a castaña, pero eso a mí non che me gusta nada. Pois é o que nos toca, e ata fan unha festa moi simpática na que nós somos as protagonistas. Pero a castaña da nosa historia non tiña eses plans. Ela a idea que tiña era viaxar e coñecer algo de mundo, e se acaso, nunha boa terra, botar raíces. Así que por moito que a outra castaña a quixera convencer de que eran moi ricas as receitas coas que as cociñaban ou de que era moi bonita aquela festa do magosto, ela cada vez que vía chegar aos homes que se ían sentar á sombra do castiñeiro, poñíase un pouquiño nerviosa. Pero tal foi a sorte da nosa castaña que cando chegou o día de apañalas, ela foi escollida por unha nena pequena que a meteu dentro dun testiño con terra quentiña e estivo esperando a que lle salisen as folliñas. E dende aquel día, a nosa castaña soña con ser unha árbore grande, con unha copa inmensa que pareza que cubra o mundo, ou como unha cidade grandísima, ou como un gran paraugas verde. Ten a cara chea de pencas, a nave espacial trae alegría, todos lle chamamos pencas, está a xogar todo o día. Pola galaxia gústame navegar, para a imaginación poder atopar a Piuncho pa hacerlle trasnadas, para rir logo das súas parvadas. Ten a cara chea de pencas, a nave espacial trae alegría, todos lle chamamos pencas, está a xogar todo o día.